Esta é a vivenda que foi ocupada hai case 2 meses por un grupo de persoas. Os ocupas aproveitaron que o dono da casa non estaba en Pontevedra para entrar no seu interior. Os veciños foron os que deron a voz de alarma. Por circunstancias persoais tuvo que sair da casa e, bueno, estuvo un tempo desocupada, deshabitada, hasta que un día, pois, entereime de que había xente dentro. Nun primeiro momento, a casa estaba ocupada por un grupo de 3 persoas, pero agora os veciños sospeitan que esta cifra ascende a 7. Ademais, a sobriña do dono da vivenda cree que os ocupas poderían estar alugando as habitacións. Vin que un deles abría unha das portas dunha habitación, desta que daqui afora, que entraba e saía e fechaba con chave. Entonces preguntei, e díxome que non estaba alugado, e que estaba aquí porque conocía 2 deles, pero claro, chamoume a atención, e díxenlle entonces porque ao sair ou a entrar fechas. E dixo que por aquí que pasaba moita xente, que non se fiaba, que tiña aí as súas cousas, bueno, fíxeme un pouco de gracia. Protexen a súa propiedade privada, como calquera de nós, pero bueno, saben que están unha casa ocupada. Ángeles Durán síntese impotente a non poder acceder á vivenda do seu tío, un ancián de 92 anos que non pode facer nada para recuperar a súa casa. A pesar de presentarse a denuncia na comisaría e no xulgado, os trámites poderían prolongarse varios anos. É que o máis preocupante de todo isto é que a calquera de nós, en calquer momento que saíamos da casa e estemos pois máis de 48 horas, que é o que me dixo a policía, fora da casa, pois que demostres ti que o sofá é teu e non é deles. Primeiro son eles e logo demostra ti. Entonces, a calquera lle pode pasar. E cada vez máis, porque isto é xa un virus. A indignación e a preocupación de Ángeles é palpable tamén entre todos os veciños da parroquia de Salcedo. A gente está preocupada. Mi hijo es el que no vive conmigo, está casado, está afuera, pero mi hija siempre me dice, mamá, tú no abras la puerta, tú cierras, tú no te fíes de nadie. Ahora ya esto es el despiporre, cada día llegan unos pocos más, incluso andan con patines estos eléctricos, llevan un coso de música, pasan, vienen y jaleo, yo en principio la verdad es que no nunca oí. Sé que vino la policía local algún día, porque, bueno, a veces parece que... Y eso sí, tienen todo eso perdido, tiran cosas y ya te digo, hay mucho trajín. Y luego no sé quién comentaba el otro día, parece ser que vienen también de otra casa que tienen ocupada en otro sitio, en el Carremal o algo así. Ademais de non poder recuperar a súa vivenda, os afectados lamentan tamén ter que sufragar os gastos de luz e auga dos ocupas. Unha situación que pon sobre a mesa os problemas que presenta a lexislación vixente.